Se temos en conta, cando falamos da descolonización, un lugar moi importante para entender este proceso descolonizador, que ten repercusións aínda hoxe en día, é o que acontece xustamente na zona de Oriente Próximo, non? Na zona da antiga Palestina. Nesa zona, nesa área da antiga Palestina, logo da Segunda Guerra Mundial, os que controlaban ese territorio eran os británicos. Os británicos exercían un mandato directamente sobre este territorio, e nese territorio que dominaban os británicos, como dicía, a maioría da poboación era palestina, é dicir, musulmán, e había unha minoría bastante considerable de xudeus. A partir do ano 45, as denominadas milicias xudeas de Palestina comezanse a rebelar para librarse do control dos británicos. E para iso van usar todo tipo de tácticas, entre eles tácticas de tipo terrorista, que mesmo levan atentados en algún hotel con hotel Rei David, con baixas por parte dos británicos. E entón, ao mesmo tempo que se están producindo estas revoltas contra a presenza británica na área, tamén se produce unha volta de moita poboación, moita desta poboación nunca vivira en Palestina, pero unha volta de xudeus que foran sobrevivintes do holocausto nazi e, polo tanto, das vivencias dos campos de concentración propios da Segunda Guerra Mundial. Había que buscarlle unha solución a estes xudeus que foran masacrados durante a Segunda Guerra Mundial, e a opción que ven por parte das potencias occidentais é situálos novamente no que era a súa terra santa, que é a zona de Palestina, e entón produce, como dicía, un envío desta poboación xudea cara a Palestina. En 1947 a ONU decide e considera que sería o ideal crear dous estados, por un lado un estado xudeu e por outro un estado palestino, que non se leva realmente a efecto, porque no ano 48 o Ben Gurión, o presidente do Estado de Israel, declara a independencia deste Estado. En ese momento que se crea o Estado de Israel, comeza un conflito importante con todos os seus veciños que son musulmáns. Declara o Estado de Israel, e os veciños, Egipto, Líbano, Siria, Irak, Transjordania, comezan un conflito e atacan a Israel xustamente pola creación deste Estado de forma unilateral. Nese ataque, nesa primeira guerra, que é a primeira guerra árabe-israelí do ano 48, supón unha vitoria para os xudeus. Unha vitoria importante porque supón a adquisición de novos territorios palestinos que se engaden ás posesións que tiñan de partida do Estado de Israel. O conflito remata, como dicía, coa vitoria de Israel, pero é un conflito que queda aí. Por iso imos ver que hai novas guerras no futuro. No ano 56 ten a Segunda Guerra Árabe-Israelí, que se chama, é coñecida como conflito da Canle de Suez, porque en realidad ese conflito ten lugar porque o líder de Egipto, Nasser, decide nacionalizar a Canle de Suez, que é un punto xeoestratégico vital no tránsito de mercadorías. Como decide nacionalizar a Canle, os británicos e os franceses non están de acordo e apoian os israelíes para iniciar un conflito para acabar con esa nacionalización. Ese conflito, como decía, é coñecido como a Guerra da Canle de Suez, na que gañan os israelíes co apoio de franceses e británicos, pero as grandes potencias internacionais, que son a Unión Soviética e Estados Unidos, obrigan a que se retiren tanto británicos como franceses da área, porque tamén eles teñen intereses na zona. É a Segunda Guerra Árabe-Israelí, pero novamente, aínda que polo camiño hai continuos tensión e conflitos, vai estupar outra guerra que é coñecida como a Guerra dos 6 días, no ano 1967, porque Egipto intenta recuperar territorios que lle foran arrebatados logo do conflito da Guerra da Canle de Suez. E a Guerra dos 6 días chamase así, de 6 días, porque en 6 días o exército israelí derrota sen paliativos a exipcios sirios, sobre todo.
E a seguinte das guerras, do ano 73, é coñecida como a Guerra do Yom Kippur, que novamente enfronta a israelís cos seus veciños árabes, tendo lugar unha nova victoria dos israelís, que cada vez son unha potencia militar máis relevante na área. Polo camiño, entre estas guerras, aparecerán elementos e novos protagonistas importantes. No ano 64 creárase a OLP, a Organización para a Liberación de Palestina, co líder encarnado na figura de Yasser Arafat, e unha organización que intenta liberar xustamente os territorios palestinos usando todo tipo de estrategias, mesmo violentas. Esta estrategia, que inclúe o terrorismo, rematará no ano 74. No 74 o OLP decide optar única e exclusivamente pola vía da negociación para solucionar este conflito. As negociacións non son de todo efectivas, van ter lugar novos conflitos, aínda que xa non son guerras directamente. Veremos as entifadas, as famosas entifadas, loitas de pedras da poboación palestina contra os israelíes. E no 93 acórdase a creación da Autoridade Autónoma Palestina baixo control israelí, que continúa vixente porque a tensión pola creación dun Estado palestino independente é difícil. E como sabemos, na actualidade a tensión é cada vez máis crecente, en boa medida pola tensión que se crea entre os colonos israelíes, que se asentan en territorios antigamente palestinos, onde se crean novas urbanizacións, residencias ou mesmo granxas de cultivo, e a poboación palestina que se ve cada vez máis limitada dentro do territorio israelí, mesmo para ir traballar, etc. Por lo tanto, os problemas continúan e a solución parece difícil.